A xente usa moito de é que eu son así e non vou cambiar, pa a merda. Eu uso moi pouco para decir é que eu son así e non vou cambiar. Eu queríache ben, eu respectábate, eu vou honrar esa persoa que che quixo, te respectou e que a que ti non tuveches nin uns mínimos de responsabilidade. E iso é problema teu, pero eu vou honrar a esta persoa. Porque ti vas e ves e faz o que che sal do carallo, pero eu quedo sempre comigo. Aí reside o auténtico amor propio, o autocoidado, e o autorrespecto e a liberdade. Onde eu son libre, respecto a túa liberdade, ti faz o que queres, eu tamén. Non podes esperar, non, é que eu fago o que quero porque eu son así, a min dá-me gana, eu non lle debo explicacións a nadie, esperar que os demais non fagan exactamente o mesmo, dicir, pois eu tamén son así, e mira, non son como a ti. O estoicismo, Marco Aurelio foi que o dixo, explicao moi ben, non? Que a mellor vinganza é non ser como o teu inimigo. Eu creo que na sociedade líquida a mellor vinganza que lle faz á sociedade é iso, non ser máis do mesmo, non ser da morea, romper o guión. É que eu estou improvisando. O estoicismo é sentido común, non? É coherencia, é madurez. É moi interesante. O que pasa é que hoxe en día úsase como para manipular. Porque se ti faz así, a outra persoa vai se sentir así, e daquela, xa. Pero é que eu vou facer así, porque o estoicismo é eu vou facer así, porque é o que a min me protexe, é porque é o que eu quero ser, é o que sinta a outra persoa a respecto diso, a min xa non é asunto meu. Hai cousas aí no estoicismo que son que claro, porque non podes quedarte na frase, tens que pensar, non? E leválo a cabo. E que pa a xente é super impactante, porque a sociedade é moi inmadura, e o estoicismo require moito raciocinio, moita madurez. E pa a xente é super impactante que sexas estoica. E logo chamanche intensa, non? Intensidade que estás sentindo ti. O verme a min toda estoica. Eso sí que é intensidade. A miña non. Está guai. A filosofía é unha cousa fabulosa.